As experiencias pola natureza protagonizan a estrategia turística de Ribeira este verán. Hai novidades como o turismo mariñeiro e a feira de artesanía. O Concello de Ribeira deu a coñecer esta mañá a súa estrategia turística para este verán. Pon o foco na natureza reforzando o mar e a paisaxe. Hai diversas novidades que se introducen na programación deste 2026, como pode ser o turismo mariñeiro. Nunha embarcación tradicional de pesca dedicada ao mexillón, un barco bateeiro, que vai a ser os días 10 e 15 de xullo, o 8, o 14 e o 22 de agosto. En estas rutas vamos a poder disfrutar non só da ría, sino tamén potenciaremos as nosas artes de pesca, porque dentro da ruta está incluída unha guía explicativa de como se recollen determinadas mariscos, como pode ser a ameixa. E tamén inclúe unha degustación a bordo, unha visita a unha conservería da zona e a lonxa local. Desenvolveránse en horario de mañá e tarde e terán un custo de 30 euros para adultos e de 15 para a rapazada de 0 a 12 anos. Haberá tamén espazo para o cine ao aire libre con proxeccións en todo o municipio. Empezaremos este sábado no Centro Recreativo de Artes. Comenzaremos despois, continuaremos en Aguiño, na Praia do Rebalo, o día 14. En Corrubedo, na praia de Corrubedo, na playa do Porto. En Ribeira, tamén na playa de Coroso. En Olveira, no Camping en Valverde. En Oleiros, no Centro Social. En Carreira, no Parque de San Roque. En Castiñeiras, na praia de Castiñeiras. E en Palmera, na playa do Baluarte. Todos eles fixémolos constar en fechas que poden ser antes ou despois de actos lúdicos e festivos, e serán en horario entre as 8:30 e as 10. Da noite, Ribeira vivirá un ano máis o Festival Atlántica de Narración Oral, Kiko Cadaval e Susana San Pedro estarán en San Roque e no Lavadoiro de Penisqueira o 3 e 4 de xullo a partir das 9 da noite. Haberá roteiros guiados do camiño a orixe durante xullo e agosto. Tamén temos novos trípticos de sendeiros para camiñar, para facer o roteiro do litoral ou os roteiros top 10 que temos tamén aquí a nosa espalda. Este ano, tamén atendendo a unha demanda bastante recurrente, dada a dificultade que hai para aparcar na playa do Vilar, porque é unha playa moi concurrida, sobre todo os fins de semana, na que xa chega moitísima xente e non ten capacidade para albergar tanto coche, decidimos poñer un servicio de autobuses nos meses de xullo e agosto, que sería de luns a xoves a 1 e ás 4:30, con volta ás 7:30 e ás 8:30, e os venres e o domingo reforzaremos ao mediodía para aquelas persoas que queiran ir a comer e disfrutar da praia ao mediodía. Polo que haberá bus a 1:30 da tarde, ás 4 e ás 5, e a volta será ás 7:30, ás 8:30 e ás 9 da noite. Outra das novidades que haberá este verán será a Feira de Artesanía, que se localizará no Malecón, formada por unha vintena de casetas. Dúas datas, sería unha feira de artesanía que iría do 1 ao 16 de xullo, despois, dada a cantidade de festivos que temos, decidimos facelo a posteriori. Voltaría esa feria de artesanía do 23 de agosto hasta setembro, hasta a patrona, por non encher o Malecón. Claro, temos que deixalo libre para as festas do verán e para a festa da Dorna e demais, co cal sería en esas dúas datas, pero que poden disfrutar de artesanía no Malecón, que, a cargo dunha empresa que tivo a ben instalarse aquí e que, eu penso que vai a facer as delicias de moitos. Haberá unha programación específica para o eclipse do 12 de agosto e estáse a traballar nun novo festival que terá a Illa de Salvora como protagonista. Ribeira contará un ano máis coas súas festas gastronómicas, coa Artemar, con actividades deportivas e cos seus museos e centros de interpretación.